Boa tarde! Estamos moi contentos de estar hoxe aquí participando neste gran mercado solidario que organiza a residencia Domus Vi de Viveiro. Moitas gracias por invitarnos e esperamos facerlles pasar un momento moi agradable. Comezamos a nosa actuación cantando o vilancico Os Magos de Oz.
Agora imos cantar unha versión de Jingle Bells, de procedencia estadounidense. É unha das cancións tradicionais de inverno máis coñecidas. Nós puxémoslle unhas estrofas moi especiais e chamámola o Nadal. Un aplauso moi forte.